Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información unha xornada máis. Hoxe xoves, día 11 do mes de xullo, e imos a falar das subvencións municipais para deportistas, entidades deportivas, culturais e AMPAs, porque o plazo remata mañán. Sería o último día para solicitalas, pois alguén aínda non o sabe. Lembramos tamén que están a tempo de anotarse a un campamento digital para nenos de 9 a 13 anos. Saberemos cando vai a ser e onde. Tamén está aberto o plazo ao longo de todo este mes para anotarse nas actividades deportivas e culturais e nos cursiños de informática e de uso e manexo do teléfono móvil. E falaremos de festas xa para esta fin de semana e próximas festas inmediatas que hai en todo o concello de Cerceda. Hoxe tivo lugar unha visita do presidente da Diputación, Valentín González Formoso, que estivo en Cerceda de visita, en este caso sobre FAEPAC, a oficina en este caso de transición enerxética, e tamén estivo visitando o albergue e a Vía Verde. Miraremos unha reportaxe. Tamén falaremos da charla informativa que haberá en Cerceda a cargo do Ministerio da Transición Ecolóxica dirixido a empresas. Falaremos da recollida do plástico agrícola, dos campamentos de verán, que quedan aínda 2 quendas, e tamén do turismo do Inserso, que abriu de novo o plazo. Hai ITV de maquinaria agrícola na Silva a finais deste mes, e falaremos do Punto Limpo e do programa de benestar en balnearios da Xunta, que está nos últimos días tamén para poder solicitalos. En canto tempo, pois para mañán temos melloría, tempo máis anticiclónico, xa ausencia de precipitacións, pero baixada das temperaturas. Como decíamos ao comenzo do informativo, lembramos que mañán, día 12, venres 12, é o último día para solicitar as subvencións municipais que o Concello otorga a deportistas, entidades deportivas, entidades culturais e AMPAs. Está aberto o plazo para solicitala ata mañán, día 12 de xullo. Son obxecto desta subvención aquela promoción do impulso e actividades desenvoltas dentro do ámbito municipal, fomentando a utilidade pública, o interese social con carácter cultural, educativo ou deportivo. Son o que din as bases destas axudas desta subvención, que poden consultar na páxina web municipal www.cerceda.org. Lembrando que si queren solicitala, pois poden facelo directamente a través da sede electrónica na web municipal www.cerceda.org ou na planta baixa, na oficina do rexistro. Mañán sería o último día. Se teñen algunha dúbida, tamén poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais 981 68 60 68. Están a tempo tamén, se queren, se o desexan, están a tempo para anotarse nun campamento digital para nenos de 9 a 13 anos que organiza o Aula CEMIT de Cerceda, o Aula de Informática. Este campamento vai a ser do 29 deste mes de xullo ao 9 de agosto, de luns a venres. O horario é de mañán, de 10 da mañán a 1 do mediodía, e terá lugar no Aula CEMIT de Cerceda, que está no Centro Cívico, ao lado do auditorio. As inscripcións estarán abertas ata o próximo día, as inscripcións están abertas xa, e será ata que se esgoten as plazas, que son limitadas. Si queren inscribirse, poden facelo presencialmente de 8:30 a 2 no Aula CIMIT de Cerceda, no Centro Cívico, ou si queren por teléfono ou WhatsApp no 644 52 99 90. É unha actividade gratuita, plazas limitadas e un campamento, neste caso un campamento digital para nenos de 9 a 13 anos, basado evidentemente na informática. Cambiamos de tema porque está aberto durante todo este mes de xullo o plazo para anotarse nas actividades deportivas e culturais, pero tamén para os cursillos de informática e de uso e manexo do móvil. Para as actividades culturais e deportivas que teñen un prezo o mes, dependendo cal delas, durante este mes de xullo está aberto o plazo para anotarse. Teñen que facelo no rexistro do Concello, na planta baixa ou pola sede electrónica.
Esta é as actividades culturais e deportivas, pero tamén está aberto plazo para os cursos de informática e de uso e manexo do teléfono móvil, que en este caso son gratuitos. Hai cursos para adultos e cursos para nenos, tanto en Cerceda como na Silva. Si queren, para adultos hai cursos de usar e manexo do teléfono móvil e están espallados por las diferentes parroquias de Cerceda nos diferentes locais sociais. Se alguén quer anotarse, vos vai a ver na Baixa de Cerceda os mércores, na Silva os venres, en Cerceda os mércores, en Encrobas, en Pontoxo os martes, en Meirama os mércores, en Queixas os venres ou en Rodís os martes, igual que en Xesteda, que tamén serán os martes. Son talleres de uso e manexo do teléfono móvil. Cambiamos de tema, falámosles agora de as próximas festas que haberá no Concello de Cerceda. Por orden cronolóxico, ímonos a ir detendo en cada unha delas. Xa por inminente, este venres, é dicir, mañán, día 12 de xullo, hai música en directo no albergue da Estación de Queixas de 7:30 en adiante, tardeo con música en directo con Los de la O. Eso será mañán venres. Pero mañán venres, día 12 de xullo, a Comisión de Festas da parroquia de Meirama organiza o Meirama Sound. Será a partir das 6 da tarde con xogos tradicionais para todos e o primeiro concurso da tortilla de Meirama con degustación para os asistentes. Haberá música tamén co DJ Teo. E pola noite, mañán en Meirama, terán a Orquesta Combo Dominicano e un DJ. Así que mañán en Meirama pola noite cita con a Orquesta Combo Dominicano, un DJ e ao longo da tarde pois degustación da tortilla e concurso da tortilla de Meirama con xogos tradicionais. Este domingo que ven, domingo 14 de xullo, se celebra na Silva, como é tradición, o San Cristobo. San Cristobo na Silva este domingo 14 de xullo, donde haberá misa solemne ás 12 do mediodía na honra ao San Cristobo e, como sempre, irá seguido da procesión polas rúas da Silva cos vehículos engalanados. Haberá premios para os mellores engalanados, camións, ciclomotores, tractor turismo ou furgoneta. Tamén haberá sesión vermú coa Orquesta Galia, que dará paso a un gran xantar no campo da Feira das Nenas, baixo carpa, aí haberá un gran xantar. Pola noite haberá verbena, o domingo, de novo, coa Orquesta Galia, San Cristobo na Silva, este domingo 14 de xullo. E 2 días despois, o martes, se celebra o Carmen en Rodís. O propio día 16 de xullo, en Rodís celebran o Carmen con unha misa a 1 da tarde na honra a Virxen do Carmen, e antes do vermú e co vermú actuará o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. E na sesión vermú e na verbena estará a Orquesta A Fuego Galicia. Está organizado polo equipo de fútbol do Rodís e a Asociación Carballo Jordo. Carmen en Rodís este martes 16, lembren, con festa en Rodís. E tamén o Carmen se celebra en Cerceda 3 días, venres 19, sábado 20 e domingo 21 de xullo. A Comisión de Festas da parroquia de Cerceda xa ten todo preparado e, ademais, a Comisión de Festas empezará hoxe a pedir a colaboración pola zona da Baixa de Cerceda, pero tamén en Parada, en Pomar, en Xermar ou en Ribasoltas, en toda a zona da riba da parroquia. Tamén se pode facer un ingreso na banca, na peluquería Bea ou con calquera dos dous membros da Comisión de Festas, con Josito ou con Ana. En canto ao programa, o venres 19 e misa solemne a 1 na honra a Virxen de Fátima e na sesión vermú estará o grupo Dilema. A noite verbena con Zona Cero e disco móvil impacto co DJ Sonic. O sábado 20, misa a 1 na honra a Virxen do Carmen. Na sesión vermú estará Alborada e na verbena estará Alborada e París de Noia. Eso será o sábado. E o domingo hai misa a 1, o domingo 21, misa 1 na honra ao Santísimo Sacramento. E na sesión vermú e na verbena estará Tania Beiras.
Máis adiante tamén se celebra a festa do Cochiño, que será para pechar este mes de xullo o sábado 27, festa gastronómica do Cochiño sábado 27 de xullo, donde terá lugar a 25ª edición, donde terán actuación durante todo o día do grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda, estarán Faíscas da Pontraga e a charanga Os Máquinas. Ás 2 da tarde, xantar do Cochiño, churrasco ou pulpo, con racións a 14 euros, e hai venta anticipada e reserva de sitios ata o martes 23. Poden facelo no Viveiro de Empresas de Cerceda de 9 da mañán a 9 da noite. Haberá hinchables gratis para os nenos e a partir das 8 a actuación das orquestas satélites e París de Noia. Quedan pendentes despois máis festas que serán xa no mes de setembro e que iremos lembrando. Cambiando de tema, hoxe visitaba o Concello de Cerceda o presidente da Diputación, Valentín González Formoso. Esta mañán fixo unha visita ao noso Concello, o presidente da Diputación, que estivo acompañado pola diputada provincial e concelleira de Cerceda, Cristina Capelán, e o propio alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Visitaron, en primeiro lugar, a Oficina de Asesoramento Enerxético e Transición Enerxética que promociona a Diputación e que fai a través da Fundación da Axencia Enerxética Provincial da Coruña, a FAEPAC, dos que se benefician actualmente 9 concellos coruñeses, entre eles o de Cerceda. Gracias a este servicio se logrou reducir a factura da luz sustancialmente no Concello de Cerceda nos últimos anos. Tamén dende a Diputación Coruñesa se destaca a importancia de aforrar en consumo eléctrico cando nos concellos do rural este gasto supón o máis do 10% no presuposto anual. Asimismo, esta oficina da FAEPAC en Cerceda, que está no centro cívico, ofrece un servicio gratuito de asesoramento personalizado para particulares sobre facturación eléctrica, aforro enerxético ou o bono social, que se foi utilizando ata o momento por moitos cercedenses. Tamén subiron a 4ª planta para ver o museo etnográfico que hai no propio centro cívico e despois se dispuxeron a visitar a Vía Verde e o albergue, onde aproveitaron para tomar algo, disfrutando do local e do seu entorno. Isto foi esta mañán visita a Cerceda do presidente da Diputación. Cambiamos de tema para falarlles de unha charla informativa que haberá en Cerceda a cargo do Ministerio para a Transición Ecolóxica dirixido a empresas. O propio Ministerio para a Transición Ecolóxica ven traballando na financiación de proxectos para o desenvolvemento alternativo nas zonas da transición xusta afectadas polo peche das central térmicas, como é o noso Concello. O Instituto da Transición Xusta, a través da súa axente en Galicia, Nuria Álvarez Llanas, ten interés en reunirse coas empresas de Cerceda para informarlles sobre o financiamento e a idoneidade desta liña de axudas. Esta charla terá lugar o xoves 18 de xullo ás 10 da mañán no Viveiro de Empresas de Cerceda e será imprescindible anotarse previamente. Poden facelo antes do martes que ven, día 16. Poden facelo no teléfono do Viveiro de Empresas, que é o 881-981-553, ou por correo electrónico na dirección viecerceda@gmail.com. Falámosles agora da recollida de plástico agrícola porque o próximo luns, día 15, se vai a facer unha nova recollida de plástico agrícola por parte do Concello de Cerceda para facilitarlle o traballo de xeito gratuito ás explotacións agrícolas e gandeiras do noso Concello. O procedimento sigue sendo igual que nas anteriores ocasións. Os interesados deben de chamar ao teléfono de Medio Ambiente de Cerceda, que é o 881 04 67 76, ou, se queren, poden achegarse á terceira planta da Casa do Concello. Ali veo indicar a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. Un plástico que debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión, debe estar limpo e atado en fardos. O luns 15, nova recollida de plástico agrícola. Cambiando de tema, están a tempo si o desexan para anotarse nas 2 quendas pendentes dos campamentos de verán. Concello de Cerceda, que organiza campamentos de verán para que rapaces ao longo da época estival
teñen actividades que facer e ademais conciliación da vida familiar e laboral, pois quedan pendentes dúas quendas. Xa comenzaron a segunda das quendas con moita participación. As quendas que quedan serían do 23 deste mes de xullo ao 6 de agosto e a última do 7 de agosto ao 21 de agosto. Se alguén quere sumarse, o precio por quenda é de 50 euros. Si se quere en horario normal, de 9 a 2, si se quere en horario ampliado de 8 a 3, sería de 70 euros, que incluye tamén o desayuno. Para irmáns nas mesmas quendas sería de 30 euros. Se alguén quer anotarse, ten que facelo no Concello, nas oficinas de Servicios Sociais, ou algunha dúbida poden consultala no teléfono 981 68 60 68. Está aberto tamén o plazo para o programa do Turismo Social do Inserso para novas solicitudes. Novas solicitudes, aqueles que xa solicitaran noutros anos non teñen que volver a facelo, pero sí aqueles que por primeira vez queran solicitar praza no programa de Turismo do Inserso teñen o plazo aberto ata o día 22 deste mes de xullo. Ata finais da próxima semana teñen o plazo aberto. Son para aqueles persoas pensionistas da xubilación do Sistema Público Español de Pensións por varias modalidades. Se alguén quere solicitala, poden solicitar ou poden pedir axuda que lle axuden a tramitalo no Departamento de Servicios Sociais, na terceira planta do Concello ou por teléfono no 981 68 60 68. E se vostede está pendente de pasar a ITV de maquinaria agrícola, que sepa que a finais deste mes, do 26 ao 31 deste mes de xullo, a unidade móvil da ITV de maquinaria agrícola estará no campo da Feira da Silva. Se alguén quere, pode pedir cita previa no teléfono 902 30 90 00 ou a través da página web www.sicitv.com. Por outra parte, o Punto Limpo de Cerceda manterá un horario ata o 30 de setembro, un horario de verán, que será o seguinte. O Punto Limpo estará aberto de os martes e os xoves de 9:30 a 1 e os sábados pola mañán de 10 a 1:30. O Punto Limpo de Cerceda, que está no polígono industrial do Acevedo. Estamos nos últimos días para solicitar praza no programa de Benestar en Balnearios da Xunta de Galicia. O día 17 de xullo será o último día para inscribirse para solicitar plaza na 10ª edición do programa de Benestar en Balnearios, que ofrece estadías en 15 establecementos de Galicia para persoas maiores de 60 anos. Este ano se ampliaron as plazas e tamén se ampliou en este caso, os días, emplearon os meses, será de xullo a decembro. O programa de Benestar en Balnearios está destinado a persoas maiores de 60 anos. Se ofertan estadías de 10 días en régimen de pensión completa en 15 establecementos de toda a comunidade. O Goberno galego destina a esta convocatoria un 9% máis que a pasada edición. E rematamos co tempo. Para mañán venres Galicia quedaremos de xeito transitorio baixo predominio da influencia anticiclónica durante mañán venres. Con esta situación mañán agardamos ceus con máis nubes pola mañán, incluso algunha precipitación feble e illada, pero xa pola tarde os ceus van a estar despexados ou con nubes altas. As temperaturas terán un moderado descenso, acadando valores baixos para esta época do ano. Os ventos de compoñente norte moderados en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.